Novas Xeracións de Silleda anunciou que seguirá poñendo en marcha iniciativas deste tipo. Desde deste carácter axudounos e axúdanos a concienciarnos e coñecer un pouco máis a persoas que con algún tipo de discapacidade física conviven e intentan superar barreiras físicas que se poden encontrar miúdo e que para nós non supón ningún obstáculo. As xuventudes do PP silledense ofrecéronse tamén a colaborar na posta en marcha do novo centro de Medelo.